Para Boiro Novo, un dos aspectos máis graves dase na praza de capataz de obras e servizos, que segundo eles debería estar ocupada por persoal funcionario ou laboral, que concorra a un proceso de promoción interna. Critican así o feito de que actualmente desempeña este cargo un exedil do Partido Popular da Pobra. Un posto tan relevante como este debera de ser, pois, como decimos, por mérito, por valía e por competencia, non? Entón, non entendemos isto. O alcalde xa nos dixo no seu día que era legal, que el dedo era legal. Nos decimos, mire, señor Dieste, o dedo será legal, pero usted empeza a parecernos a esas prácticas caciquiles, non? Que collen a lei, retórcena, incluso a fan a súa medida entallada para que eles poidan facer con ela o que lle dea a gana. Será legal, pero dende logo non nos parece nin ético nin moral que para eso sí, para ter un traballador público elixido a dedo sí que se contrata de forma pública, en cambio para cousas que sí que realmente son necesarias, pois se recurre ao desmantelamento do público e á empresa privada. Outras alegacións presentadas refírense á contratación de persoal para cubrir as vacantes por xubilación, prazas que non aparecen contempladas na RPT. Si aparece pola contra unha praza de nova creación, a de técnico de contratación, en lugar de cubrir as vacantes noutros departamentos. Suprímese, por outra banda, un técnico no Departamento de Deportes, posto de traballo que foi necesario durante os últimos 20 anos. O Concello de Boiro non só non cubre esas vacantes que se jubilaron nos últimos tempos, sino que ademais amortiza algunhas das existentes, é dicir, as elimina do presuposto municipal. E o que máis cabrea, e así o fai constar o Comité de Empresa do Concello de Boiro, é que se amortice unha das prazas, en concreto no Departamento de Deportes, que é unha persona que vai a estar en excedencia, para crear un novo posto, o que entendemos que é un agravio comparativo con outros departamentos, é un departamento de secretaría que en concreto é para levar unhas funcións moi concretas, que é contratar con empresas privadas servicios que deberán de xestionarse directamente dende o público a través dunha gestión directa municipal. Por último, consideran que a RPT foi aprobada segundo eles en consenso, ás presas e sen informar nin ao persoal nin á oposición. Non supón unha revisión completa das categorías profesionais, nin tampouco unha estrutura organizativa que clarifique as competencias de cada posto.